Bos días. Comezamos a recuperar modos de vida que pensamos que nunca poderíamos deixar de ter, e, sin embargo, foi unha evidencia que, a pesar da nosa teimosía, da nosa capacidade para a resistencia, incluso para a batalla, pois vímonos privados deles, non? E aquí estamos de novo nuns encontros. A nós sempre nos gustou, a Susana de primeira sempre insistiu niso, pero todos detrás dela, en que unha das características non menos importantes desta actividade era justamente o feito de ser un encontro, de ser un encontro, unha cita anual en que podíamos vernos, renovar os afectos, trazar alianzas novas, interactuar uns con outros, abrazarse, tomar un café xuntos, poñerse ao día, etc. Non? Pero tamén o certo é que aprendemos da experiencia pasada e por iso, pois, desa aprendizaxe derivou que estes encontros deste ano sexan híbridos. Por un lado, pois con esa subida previa dos materiais e logo dunha xornada de auténtico encontro. Non? Creemos que iso facilitará bastante pois a asistencia, porque o feito de encontrarse en Santiago nunha única xornada, non en dúas como antes, pois facilita o desplazamento e a asistencia de persoas que poden dispoñer dun día, pero que non poderían dispoñer de dous, pero tamén facilitará conseguir unha bella aspiración que tiñamos, e é que os encontros servisen para falar. E entón agora temos un día inteiro para poder falar a partir desas comunicacións subidas previamente. E con respecto á temática falará con máis detalle xusto que seguirá a continuación, pero creo que a ninguén se lle oculta que o problema da transmisión xeracional da lingua é un problema que imos denunciando desde hai moito tempo, que todos os informes tanto do Seminario de Sociolingüística da Real Academia Galega como os distintos informes que durante tantos anos fui facendo con o Consello da Cultura inciden moito en que ese é un problema, e agora vemos que efectivamente a situación se converteu en dramática, non? Non é un problema novo, levamos moitos anos falando disto, desde distintas instancias sociais que ten falado disto, e recordade, decímolo no programa, aquela primeira campaña de Parlamento, Fala de Galego, que encheu toda Galicia dunha foto que aínda temos grabada na nosa memoria e que se converteu nunha especie de eslogan social que aínda nos sigue conmovendo de alguna maneira, non? Por tanto, este é o tema deste ano, co obxectivo sempre de proporcionar información, de contar experiencias, proporcionar datos, realizar avances da investigación sobre este asunto e, na medida do posible, pois intentar tamén achegar vías propositivas, non? Remato xa a miña intervención antes de darlle a palabra aos meus compañeros de mesa, agradecendo a presenza de todos, tanto os que estades aquí na sala como os que nos seguen a través de internet. Gracias pola presencia e gracias pola fidelidade a esta actividade, porque estamos chegando ao cuarto de século, que non é pouco para unha actividade que é unha cita anual, non? Grazas a todos os relatores e relatoras por aceptar o noso convite, pero aínda máis por cumpriren coas nosas exixencias. A nós ben se nos alcanza que conforme imos complicando que si formato híbrido, etc., tamén imos complicando a participación as persoas que aceptan compartir connosco, porque primeiro teñen que amañarse para o vídeo, logo teñen que amañarse para estar hoxe aquí, etc., non? Por tanto, grazas tamén por ese esforzo suplementario. Grazas a todas as persoas, tanto as que están á vista como as que están por detrás, que fan naturalmente posible estes encontros, e permitideme que deixe para o final a Comisión Técnica do CDSG, que durante todo o ano está preparando estes encontros e facendo tamén outras cousas, obviamente, porque sin elas e sin eles non chegaríamos ata aquí, nin vós nin nós, non habería encontros, non?
tendes os nomes no programa, está empezado polo meu, pero o meu é un adorno, o meu simplemente está aí por cortesía dos compañeros de comisión, realmente son eles os que traballan durante todo o ano, veredros todo o día por aquí, coordinando as mesas, participando nos debates, estando atentos a todo e a todos, non? Sin máis, pois pasei a palabra a Xusto Rodríguez de Río, que é o que realmente coordina xunto coas técnicas do CDSG todo o traballo, e logo pois, a Valentín García, que lle agradezo unha vez máis pois, tamén o apoio a estes encontros, porque forman parte dun convenio que temos asinado coa Secretaría Xeral de Política Lingüística e que sempre nos acompaña. Bos días, moitas grazas a Rosario pola presentación. En nome da Comisión Técnica, que é un pouco o papel que represento aquí, o primeiro de todo é darvos as grazas por estar, é dicir que é un placer por vernos as caras, aínda que se xa a medias, solo de nariz para arriba. Tamén que desde a Comisión sempre pretendemos, ou incluso o ano pasado, cando non pudemos facer o evento presencial, os encontros presenciais, digamos, o obxectivo de volver á normalidade, a esta seminormalidade na que estamos, sempre tivemos presente. E por iso decidimos, no canto de volver a unha normalidade distanciada, intentar aproveitar o bo que puidéramos aprender do ano de pandemia. E por iso o formato híbrido, que antes falaba tamén Rosario, que pensamos que pode ser unha experiencia moi interesante, na medida en que dá tempo aos que escoitamos a dixerir con calma as intervencións, que moitas veces aquí no formato antigo se sucedían case sen tempo a procesalas con unha certa calma, e deixar, esponxar ese espazo que liberamos do que é a exposición propiamente de contidos, ese espazo que liberamos, como dicía, deixalo para que poida haber máis debate, máis intervención, máis diálogo, máis calma, en certo sentido, que non sexa un programa tan condensado como era outras veces. Iso permítenos ao mesmo tempo concentrar o programa nun día, como tamén dixo Rosario, o que facilita a logística daqueles que non viven ou que non vivimos en Compostela. Todos estes cambios, este formato híbrido, a quen lle supón un traballo especial é aos relatores, claro, polo tanto, compre antes de nada, como tamén dixo ela, darlles as grazas e agradecerlles o esforzo suplementario que fan de, primeiro, preparar unha intervención e despois vir aquí para escoitar o que teñamos que dicir sobre ela, comentala, discutila, valorala, porque, evidentemente, é un esforzo dobre ou triplo con respecto ao que lles pedíamos en anos pasados, que xa era un esforzo considerable. Cando estábamos, hai agora un ano aproximadamente, barallando sobre que tema tratar os encontros de 2021, aínda sin saber se van poder ser presenciais, semipresenciais, ou se terían que ser puramente virtuais, foi cando xurdiu o tema, a proposta do tema da transmisión interxeracional, e xa víamos que era un tema candente, un tema moi relevante, se cadra o tema con mayúsculas, a pesar de que non tiñamos aínda os datos, por exemplo, do estudo sociolingüístico de Ames, do que se vai falar máis tarde, que poñen negro sobre branco ata que punto a medida que novas xeracións van entrando na sociedade galega, esas novas xeracións están cada vez máis alleas ao galego. Tamén intuíamos algo que dixo Paula Casares no seu relatorio, que é que non abonda coa transmisión familiar para socializar unha lingua. Por iso, organizamos a xornada de hoxe, como xa vistos no programa e vistos nos relatorios, en 3 bloques, 4 en realidade, é dicir, un primeiro, se queredes, introdutorio, metodolóxico, no que se presentan os datos, e despois 3 bloques temáticos ou sectoriais que se acabaron correspondendo sen sabelo, co que tamén Paula viña dicindo aproximadamente, que é a familia, a escola, e nós chamamos de lecer, pero no fondo é a sociedade, sobre os que pensamos que hai que interactuar, que hai que actuar e intervir de forma relevante se queremos conseguir crear un espazo no que os rapaces poidan incluir lles permita aos rapaces incluir o galego no seu abano de competencias lingüísticas. Neses 3 espazos presentaremos experiencias que consideramos, presentaránse, non nos presentaremos nós, presentaránse experiencias que consideramos relevantes,
e das que poderemos falar, valorar, discutir e ver ata que punto poden utilizarse, extrapolarse para dar ese espazo, ese ecosistema que viva en galego e que permita aos nenos e ás nenas socializarse e converterse en falantes activos. Pola miña parte, nada máis, moitas grazas en nome da Comisión Organizadora, benvidos e que teñamos un día moi, moi productivo. Moitas grazas. Moi bo día, moitas grazas á Presidenta do Consello da Cultura, a Xusto Rodríguez Río tamén, que está en representación da Comisión Técnica, que un ano máis programou estes encontros, encontros que van xa pola 23ª edición, que non deixan de darnos un golpe cronolóxico, non? Aos que recordamos cada unha das súas edicións, non? Concretamente a primeira, e que moitas das que estades aquí, pois coincidiades tamén hai 23 anos, cando con tanta ilusión os botamos a andar, non? Un ano máis, a oportunidade de vernos, de estar uns con outros. Foi unha idea fundacional destes encontros en tempos en que non había redes sociais, en que non había, creo que non había nin internet, non había nin rede naquela altura, non? E que era a oportunidade que tiñamos moitos técnicos, docentes e demais persoas que traballamos na promoción da lingua galega, pois en vernos e en atoparnos. Que se vai a recuperar ese espírito despois do tempo da pandemia, pois é aínda que pareza trivial, pode parecer trivial dicilo, é unha noticia importante, sinalaba antes xa a Presidenta do Consello, que traemos á palestra un tema tan importante como a transmisión interxeracional, como é a importancia de non sei se de recuperar, de crear ou liñas de acción, liñas de traballo que nos permitan interactuar administracións, entornos educativos, entornos sociais, para crear eses necesarios espazos para que as xeracións máis novas se atopen cómodas falando galego ou, cando menos, suscite neles e nelas a curiosidade, a necesidade ou a utilidade. Permitidime que reseñe un pouco este último termo, a utilidade de ser plurilingües, de falar galego, de falar algo de galego, ou aínda que sexa de falar un pouco de galego. En ese sentido, aínda que vai falar xente que sabe disto seguramente moito máis que a min durante estas xornadas, falando de experiencias concretas, dicir que, como decía Charo ao principio, este non é todos sabemos que non é un problema novo, tampouco é un problema exclusivo de Galicia, que é un problema das comunidades con lingua cooficial en maior ou menor medida, salvando as distancias, salvando as experiencias e as distintos tipos de sociedade nas que nos atopamos. Non é un problema tampouco exclusivo de Galicia. Por iso é tan importante atoparnos, contrastar opinións, coñecer das experiencias feitas, crear novas liñas de traballo que leven a que a cousas como, por exemplo, na Secretaría Xeral de Política Lingüística, e xa con isto remato, dicirvos que o ano que ven, pois, agardamos sacar unha liña de traballo bastante potente, unha campaña dirixida a familias de entornos urbanos e periurbanos. A familias, porque durante moito tempo estivemos traballando para o ámbito infantil, en exclusiva, e aínda que sempre que actúas sobre nenos de idades temperás, sempre acabas atraendo a parte da súa familia que a acompaña. Outra cousa é deseñar políticas que incidan nas familias e que se metan dentro das casas das familias, que é a novidade que agardamos poder dar coa fórmula para poder facelo. Unha fórmula que, ademais, aquí neste foro non fai falta indicar que non é nada fácil. Non é nada fácil meterse dentro dos fogares, dentro do proceso educacional dos máis novos e das máis novas da familia para inducir un cambio aí. E dirixirnos tamén ás familias que non falan galego ou que falan moi pouco galego.
Iso tamén é facer política lingüística, evidentemente, para que transmitan, para que sexan conscientes da importancia de educar no plurilingüismo e no dominio e no fomento de varias linguas. Isto temos que saber explicarlo tamén. As familias que falan galego, que son monolingües en galego, que falan máis galego que castelán, hai que cuidalas moito, hai que reforzar esta idea, pero temos que facer campañas deseñadas especificamente tamén para os que non o fan, ou para os que non son conscientes delo, ou para os que nunca se pararon a pensalo. E suscitar ese debate tamén necesario no entorno da sociedade, porque ao fin e ao cabo, cando socializamos nunha lingua, ata soa redundante xa dicilo. É dicir, o que nos está condicionando é a sociedade no seu conxunto. Evidentemente, hai piares fundamentais, como poden ser as políticas activas que podamos facer en política lingüística, as administracións, os gobernos, o sistema educativo, pero todos sabemos que despois, cando socializamos de verdade, cando chegamos á idade adulta, cando nos instalamos na lingua que queremos, que nos convén ou que nos apetece falar, pois son moitísimas condicionantes, moitísimas variables que están influindo aí. Todas e cada unha delas son importantes. De todas e cada unha delas se teñen falado nas distintas edicións destes encontros. Estou seguro que nestes tamén. En todo caso, as conclusións que daqui saian, adquirir o compromiso, como sempre, de que serán tidas en conta pola Secretaría Xeral de Política Lingüística no deseño e na acción que queremos ou que podemos levar a cabo en cada momento. Nada máis que desexarvos unha boa sesión de traballo. Parabéns ao Consello da Cultura, unha vez máis, por a organización deste foro sempre necesario, ao mellor nos tempos que corren máis necesario que nunca, a todos e a todas que estivestes traballando para facer o deseño deste programa, e todos e todas as que dende esta mesa ou nos distintos formatos que aquí vai ter lugar, ides facer posibles a 23ª edición dos Encontros pola Normalización Lingüística. Moitas grazas. Moitas grazas. Antes os aplausos de Bernardo, queremos roubar 3 minutos aínda da iniciación seguinte, porque a situación efectivamente é dramática. Eu non vou afogar nese caso os adxetivos, pero estamos dispostos a non deixarnos vencer, pero sobre todo a empezar o día cun sorriso, porque as cousas mesmo as máis duras se acometen de outra maneira se o espírito está algo elevado. Xa que estamos no ano Xela, queríamos poñer unha das pezas de Xela Yanni, dirixido precisamente a apoiar as familias nesa transmisión do galego no lecer e na formación dos nenos. O paseo dun distraído. Nai, vou dar un paseo. Vai logo, Xoán, mais está atento ao cruzar a rúa. Está ben, nai. Abur, nai. É sempre tan distraído. Sí, nai. Abur, nai. O Xoanciño marcha ledamente e ao longo do primeiro cacho de rúa vai ben atento. Cada tanto para e tócase. Estou todo? Sí! E ríe el só. Atópase tan ledo por estar atento que se pon a choutar coma un paxaro, mais logo fica fascinado a mirar pros escaparates, as máquinas, as nubes. E por forza comezan os infortunios. Un señor, moi amablemente, réñelle.
Pero que distraído és! Ti ves, xa perdeches unha man. Vaia, pois é certo. Pero que distraídos son. Ponse a procurar a man e en troques dá cun bote baleiro. El estará baleiro de veras. A ver, e que había dentro antes de que estivese baleiro? Non estaría sempre baleiro desde o primeiro día. O Xoán esquécelle procurar a man e logo esquécelle tamén o bote, porque viu un cadelo coxo. E velaí que ao tentar pillar o cadelo coxo, antes de que dobre a esquina, vai e perde todo un brazo. Mais nin sequera reparou niso e segue a correr. Unha boa muller chámao. Xoán, Xoán, o teu brazo! Nada, non oe. Paciencia, Di a boa da muller. levareillo a súa nai. E vai á casa da nai de Xoán. Señora, aquí lle trai o brazo do seu fillo. Que distraído é. Eu xa non sei que facer nin que lle dicir. Xa se sabe, os nenos son todos iguais. Ao cabo dun pouco, chega outra boa muller. Señora, atopei un pé. Non será por un casual do seu fillo, Xoán. Sí, é o del. Coñezo polo burato do zapato. Oh, que fillo tan distraído me tocou. Xa non sei que facer nin que lle dicir. Xa se sabe. Os nenos son todos iguais. Ao cabo doutro pouco chega unha velliña. Logo, o rapaz do panadeiro, despois un tranviario e mesmo unha mestra retirada traendo todos algún anaquiño de Xoán. Unha perna, unha orella, o nariz. Pero é posible Que haxa un rapaz máis distraído co meu. Ah, señora, os nenos son todos iguais. Finalmente chega o Xoán, choutando nunha perna soa. Xa sen orellas nin brazos. Ora que ledo, como sempre. Ledo como un paxaro. E a súa nai abanea a cabeza, colócalle todo no seu sitio e dálle un bico. Non me falta nada, nai. Estiven ben, nai? Sí, Xoán, estiveches moi ben. Cursos de Bea Gregores. Aquí damos por acabado o acto inaugural e, efectivamente, podemos subir á mesa xa os participantes da primeira sesión.